manifestación. Nada máis, e, lógicamente, o noso grupo vai votar favoravelmente. Ben, é curioso, non? Segundo sexa a manifestación, en todo caso, porque eu estou lendo aquí un titular onde o PP insta a institucións a participar na manifestación por unha sanidade digna, neste caso un Fuerteventura, non? Entón, as mocións presentanse ou non se presentan según nos conveña en cada caso. Eu, por insistir, creo que estamos diante dun dos pilares básicos do sistema de benestar. Hai unha preocupación social evidente. Eu, as persoas que coñezo que son usuarias, por desgracia para elas, dos servicios sanitarios, as queixas son reiteradas por a falta de facultativos, por a reducción de especialidades, por a precariedade cada vez máis evidente do sistema público sanitario. A derivación ao sistema sanitario privado é algo que, baixo o noso punto de vista, non se pode defender baixo ningún concepto, e, por tanto, nós estamos totalmente en contra, e non podemos decir continuamente que vivimos no mellor sistema sanitario do mundo, cando cada vez o precarizamos peor. Efectivamente, vivimos un sistema sanitario, pero están dando pasos moi firmes e contundentes en que iso deixe de ser así en un período moi breve de tempo. Por lo tanto, hai que evitarlo, e nós estamos a favor de que a sociedade se manifeste para evitarlo, porque, curiosamente, o Goberno do Partido Popular cree que a maioría social non vai estar a favor desa movilización política, pero eu, ainda que é aventurado, eu creo que unha moi boa parte da sociedade que vota ao Partido Popular vai estar a favor do que se solicita nesa manifestación.